A uns preocúpalles o colapso no verán, a outros a chuvia do inverno. Os habituais da autoestrada do Atlántico queixanse do mal estado de conservación, sobre todo no treito final que remata en Ferrol. Aí en la zona de Puente de Eume quise pasar un camión y no fui capaz. Había unos charcos de agua, estaba lloviendo bastante, pero allí hace un balsa de agua y cuando lo crucé me costó lo mío, Leva 22 anos aberto o tramo final da AP9 que remata en Ferrol e os usuarios reclaman un mellor mantemento. Si ten baches, si. Non está, porque se paga, non está en condicións. Está un pouco abandonada. Moitas veces hai socavóns. Faltanlle luces de iluminación todo alrededor, porque non ten reflectantes como debe ter unha autopista. En días como hoxe non se aprecian tanto esas deficiencias. O problema chega cando chove. Se desliza porque o suelo non está ben, non agarra. O drenaje é malísimo, moi malo, faz aguaplaning, como vayas a unha velocidade que tal. Piden un asfaltado en condicións e non pequenos remendos. Fa un trozo, ou a mellor polo medio, despois ao outro lado, que non está homogénea, está un pouco parcheada aquí, despois está lisa, en fin, o que hai. Non tuve un problema, pero extremo a precaución para non telos, pero que sí é peligroso, sí.